A área sanitaria de Ourense, Verín e Valdeorras, recibiu en Madrid un novo Premio Nacional da Plataforma de Organizacións de Pacientes, tamén coñecida como POP, polo proxecto Aprendendo a Desaprender, unha iniciativa orientada a integrar a experiencia dos pacientes e das asociacións na formación de profesionais sanitarios. É un produto dunha colaboración entre a Xefatura de Humanización, a Dirección da Escola Universitaria de Enfermería de Ourense e a propia Unidade de Formación. O noso obxectivo con toda esta actividade era, por un lado, crear espazos nos que pacientes, familiares e asociacións tuveran unha posibilidade de relacionarse de ti a ti cos futuros profesionais, neste caso de enfermería, para xuntos elaborar un futuro na sociedade e un futuro na sanidade galega. Os premios POP están impulsados pola Plataforma de Organizacións de Pacientes, unha entidade sen ánimo de lucro que agrupa 50 entidades, constituíndo unha rede estatal que coordina un tecido de máis de 2.000 organizacións de pacientes, incluindo asociacións locais, autonómicas e nacionais, que traballa para promover a participación efectiva dos pacientes no sistema sanitario e social. Fixemos percorridos con déficit visual, mediante antifaces, con guías, fixemos obradoiros nos que aprenderon os rudimentos da linguaxe de signos, o taller de Audenper tamén foi difícil e duro de levar porque experimentaron na propia pel, pois, que era sentir por unhos minutos eses formigueos, esa espasticidade, etcétera, non? Entonces, a idea é porse na pel do outro e así entender millor o que necesita de nós como profesionais, neste caso futuros profesionais, e ir xa establecendo unha relación de colaboración. Trátase así dun recoñecemento especialmente relevante pola natureza da entidade que o concede, xa que pon o foco non só na calidade técnica dos proxectos, senón tamén na súa capacidade para incorporar a perspectiva dos pacientes, mellorar a súa participación e facer que a súa experiencia teña impacto real na organización sanitaria.